conferencia. Pois, hoxe, boa tarde, hoxe é o Día Mundial do Medio Ambiente e, como digo, a cabeceira deste cartel, hoxe, neste momento, está habendo unha campaña simultánea porque son 21 conferencias en total por toda España, en diferentes sitios, todas sobre contaminación luminosa, e esta campaña está organizada polo CSIC, que é o Consejo Superior de Investigaciones Científicas en España, en particular coordinada dende o Instituto de Astrofísica de Andalucía en Granada. E en concreto, hoxe, digo, unha desas 21 conferencias, ten este cartel e ten este título. Vamos falar de norte, luz e bioloxía e facer algunhas reflexións, preguntarnos algunhas cousas sobre máis ou menos canto sabemos ou non sabemos deste tema. Quero tamén agradecer, además de agradecer ao CSIC e ao Instituto de Astrofísica de Andalucía e os organizadores por convidarme para ter esta oportunidade de estar aquí hoxe con todos e todas vos falando deste tema, pois a miña universidade e o Centro de Investigación, o Centro de Investigación Mariña, por ceder este espazo, edificio de residencia de seu nome, fantástico, a ese edificio Ribeiras, para que podamos explicar este acto. Toda esta fila está vacía, uno se puede sentar diante de todo, no hay ningún problema. Somos timidísimos y timidísimas en España, nos intentamos entre patar. Y esto es perfecto, esto está muy de lado. Yo lo digo por los pescozos de la raqueta. ¿Sí? Perdón. No, nada. Bueno, hasta aquí entendiches más o menos lo que necesito, ¿no? Entón, decía que para abordar este tema, a contaminación luminosa, a mí gustaría comenzar con algunhas reflexións, como unha tanda de preguntas e que vayamos pensando, non é necesario contestar en carta, pero como se contestásemos a nós mesmos, a ver se ao final, de máis ou menos dentro de 40 minutos así, chegamos a algunhas conclusións sobre a contaminación luminosa que nos poidan resultar de utilidade a todos, non? Por exemplo, primeira pregunta. A ver, que vos parecería tomar un chupito desto todas as mañás? Ou incluso agora mesmo? Algún voluntario, voluntaria? ¿Sabes Dios lo que es? Bueno, esto es un líquido medicinal, es un auga, ¿qué problema con eso? A ver, me parece que en principio non temos voluntario ni voluntaria, en entrada non beberíamos desto todas as mañás, non? As volutas de fume son bonitas. Son bonitas, non? Sí? E fumar mata. Fumar mata, e isto non o digo eu, isto aparece nos paquetes de tabaco desde 2016 por mandato europeo, porque é así de contundente, hai suficiente número de estudios, resultados científicos e médicos sobre este tema. Que nos parece o aire limpo e transparente? Como mínimo supoño que nos parecerá ben, porque é imprescindible para a vida, non? E un aire como este nos parecería bonito, este tipo de contorno, iríamos, por exemplo, non sei, conscientemente de vacacións a un sitio como este, poderíamos tomarnos un chupito tamén ali de paso, e a auga pura e cristalina e transparente, gustanos a auga, opinamos algo dela. Bueno, en principio, tamén nos terá que parecer ben, porque tamén é imprescindible para a vida. Algo que xa sabemos é que aguantamos como 3 minutos sin aire, sin respirar, de 3 a 5 días sin auga e varias semanas sin comer. Eso está estudiado e sábese que é así. ¿Sí? Si fosedes beber, abrides a villa, fosedes beber auga e salise como a do chupeto, non, diríamos, non? Xa quedamos todos de acordo en que non a beberemos. Pero incluso saindo completamente transparente, se temos a máis mínima sospeita de que está contaminada por bacterias, por pesticidas, por calquera cousa, se se corre a voz de que non se debe beber por precaución, a beberíamos? Non, que non a beberíamos. Estamos todos de acordo en que non faríamos eso. Pero, suponemos que abrimos a villa unha mañá e sale a auga limpa, transparente, pero así,
chea de chispiñas de cores. Sería unha auga bonita, sería bonita. Total de auga, de transparente, que mal pode ter, son de colorines, que mal pode ter que nos saia a auga con estas chispiñas tan bonitas. Bueno, non hai que ser ni físico, ni ter ninguna carreira, ni nada de nada, como polo principio de precaución e por intuición, eu creo que tampouco a beberíamos. Porque pode ser unha auga bonita, pero é completamente antinatural. Estamos de acordo? Moi ben. Isto non sei se for verdade, así exactamente ou non, pero trascendeu até os nosos días que no ano 64 o emperador Nerón mandou queimar Roma para disfrutar da contemplación do espectáculo de ver a Roma arder mentres el tocaba a lira. Pois se diría que como mínimo de noite debe ser un espectáculo impactante. Pero tamén opinaríamos que ese incendio pudo ser un espectáculo nocturno bonito para reflexionar sobre o asunto. A ver, que quero decir con todo isto? A onde quero ir con todo isto? Pois quero ir ao seguinte. A realidade é que xa sabemos que todas as formas de contaminación coñecidas, a polución no aire, os pesticidas na terra, as augas residuais, incluídas as formas de contaminación por ruido. En abril, cada ano, hai un Día Internacional de Concienciación contra o Ruido. Todas estas formas de contaminación están claramente identificadas como factores de risco e son perniciosas para a saúde, son moi perjudiciales. E isto, como digo, poden afectar a moitos niveis, de problemas de enfermedades cardiovasculares, depresión, cancros, moitas cousas, e están todas recoñecidas. Isto por falar das formas de contaminación clásicas. Deberíamos igual ir pensando tamén nas formas modernas de contaminación, como por exemplo os microplásticos ou a chatarra espacial. Alguén se parou a pensar, ou se nos ocurre a alguén, os efectos que podan ter 100.000 satélites no interior do campo magnético terrestre, todo ese metal? Non nos paramos total, os satélites, pois tamén é bonito velos pasar, pero me parece que está empezando a haber estudios sobre a incidencia de todos estes metales no campo magnético terrestre. A foto dos microplásticos, aquela é bonita tamén, tendo en conta que xa entraron na cadena trófica, ou seja, que comemos plástico, comemos bastante plástico todos os días, pois igual había que tamén reflexionar sobre o asunto. Entón, quedamos de acordo en que hai suficiente evidencia científica e médica de que as formas de contaminación son perniciosas para a saúde, ademais do que podan facer o medio ambiente e as especies. Pero sobre a luz que viaxa polo universo, opinamos algo, pensamos algo, se nos ocurre algo. A luz non se come, non se bebe, non se inxecta, non se esnifra, así que problema pode haber coa luz? A luz, tanto terá que nos sometamos a luz branca, que azul, que verde, máis intensa, menos intensa, de día, de noite, de calquera maneira. A luz é inocua, ou non é inocua a luz. Ademais, as luces de cores son bonitas. As cores como son bonitas, a luz non é inocua. Non é inocua. A luz, o que nós entendemos por luz, este rango de cores entre o violeta e o vermello, o rojo, é unha parte da radiación electromagnética, do que chamamos o espectro electromagnético global, que viaxa polo universo. E para entender un pouco máis o punto ao que quero chegar de por que estamos falando aquí da luz como axente contaminante, me parece que compre explicar un chisquiño das características, un recordatorio das características técnicas da luz desde o punto de vista físico como radiación electromagnética. Si pudésemos ir a ver a estructura máis pequena, microscópica da luz, que non podemos, pero se podemos entrar na natureza da luz, saberíamos que esta radiación viaxa en forma ondulatoria, máis ou menos como as ondas do mar. E esas ondas poden ir moi empaquetadas, como vemos en este gráfico,
Y si van muy empaquetadas, son ondas de una radiación muy penetrante y muy enerxética, por exemplo, os rayos gamma ou rayos X, cando imos ao hospital a que nos fagan unha radiografía ou unha mamografía ósea, estamos sometendo a luz de rayos gamma ou de rayos X. E outras son moito menos empaquetadas, son ondas moi longas e, polo tanto, moi pouco penetrantes, moi pouco enerxéticas. Entre estes dous rangos está o que nos coñecemos como o rango óptico, a luz, que propiamente chamamos luz, esa que decimos que vai entre o violeta e o vermelho. Ese é o rango, a parte que detectan os nosos ollos. Os nosos ollos non detectan os outros rangos, pero os outros rangos existen. Entón, por exemplo, cando nos tomamos a temperatura hoxe en día con estes termómetros modernos, que xa ni siquiera hai que meterlos na axila, que se achegan, ni siquiera tocamos e que miden radiación infravermella, infrarroja, non? Pois estaríamos nos rangos infrarrojos. Os microondas funcionan con luz de microondas, etc. Pero, como decimos, hai unha do azul en adiante, esta radiación é moi enerxética e non nos convén, por tanto, penetrante hasta o punto de poder incidir nas células ou incluso no ADN. Non nos convén que nos expoñan a moitas radiografías ou moitas gamografías, pero escoitar o radio non fai dano a ninguén, non pasa nada. Isto temos que ter claro, non? Polo nivel de enerxía que transporta a radiación e porque a radiación é acumulativa. É acumulativa. Entón, o rango óptico, o rango visible destas cores que nos si detectamos, teñen un nivel de enerxía intermedio, pero son radiación, son enerxéticas e son acumulativas. E os papéis que xogan as diferentes cores nese rango é importante coñecelos, por menos ter unha idea sobre eles, para saber a que luz podemos someternos e de que maneira, cando e como. Este sería a base científica e a base de discusión física do problema da contaminación luminosa en relación á bioloxía. Entón, a luz do día, que se detectamos, non son os días. De que cor é a luz do día? Pois, como ben dixemos, estas son as flechas que indicaban o rango, a división entre as radiaciones de pouca enerxía, que non son dañinas, e as de alta enerxía, que sí poden ser potencialmente dañinas. Do día, luz do día, como quedamos que era, branca e azul. Todos os días nos expoñemos a luz branca e azul. E a cor da noite, como é a cor da noite? Porque técnicamente a noite, pois, non ten luz, é escura. Esto é Nueva York, la ciudad que nunca duerme. O din eles de sí mesmos, igual van dar un premio por non dormir. Entón, logo, a noite é así, a noite da nosa sociedade é así, ou como a noite de Singapur, ou como a noite de Cidade de México. Son así, a noite. Non fai falta ir tan lonxe. Esta, igual a recoñecer, é unha cidade media, máis preto de aquí. Entón, na parte de arriba, que sería o cero, me parece que estrelas cero, ninguna, pero está ateigada de farolas clásicas de cor laranxa, pero tamén hai unha enorme irrupción de luces brancas e azuis de noite. Igual nos parece bonita a foto, pero hai que pararse, hai que pararse a pensar un pouco sobre esta situación. Por que é necesaria realmente tanta luz de noite? Temos dereito a ler o periódico de noite na rúa, por exemplo. Ou temos que non dormir, como en Nueva York, porque así somos máis modernos. Son esas reflexións que temos que facer sobre este nivel de iluminación. Eu personalmente penso que non. Mirad, isto é unha cita de National Geographic, que é unha revista de divulgación, pero que fan estudios e publicacións, reportaxes bastante serias, non? Ben documentadas sobre diferentes temas, e de contaminación luminosa falan de tanto en vez, non hai tanto, sacaron esta cita que vou a ler literalmente. Dormir es fundamental para nuestra salud, pero los estudios demuestran que el 62% de los adultos de todo el mundo y el 72% de los adolescentes no duermen lo suficiente. Los estudios demuestran que la privación crónica de sueño
puede aumentar el riesgo de diabetes, cardiopatías, demencia, depresión e ictus. Y es particularmente perjudicial para las mujeres. Esta es la situación y esto se publica así porque está documentado científicamente. Hay traballo sobre todas estas cosas. Entón, lembramos, aguantamos 3 minutos sin respirar, varias semanas sin comer, aproximadamente 5 días sin beber agua y máis ou menos me parece que son 11 días seguidos sin dormir. Unha persoa que non durme 11 días seguidos morre. De feito, é coñecido que unha forma de tortura a prisioneiros é privalos de sono e de descanso. Entón, si é lícito facer este tipo de preguntas, podemos non creernos o que diga o National Geographic, pero podemos pensar por nós mesmos e intentar investigar e informarnos de si ten algo que ver encher a noite de luces cos niveis de cardiopatías, de depresión, de ictus que amosa a nosa sociedade moderna. Iso pódese investigar con datos. Alguén lembra o apagón da Península Ibérica do 28 de abril? Empezou ás 12:30, mediodía, e estivo máis ou menos 20 minutos sin luz. Bueno, pues estas son fotos, non sei se ve moi ben, son fotos que publicou o Faro de Vigo, que tuveron a boa idea José Valdivia e Jorge Calderón, os fotógrafos, de pasarse a noite paseando por Vigo, facer estas fotos e compartilas. Eu só vou poñer aquí un par delas, pero hai como unas 30 se as queredes buscar. O sea, a cidade que en noites cotiás é así, sin luz, está chea de estrelas. O sea, as estrelas sí que han existido, non marcharon a ninguna parte. E, como veredes, de todos xeitos, non todo quedou ás escuras. A Ponte Errante quedou perfectamente alumeada, había varios sitios que tiñan xeneradores. E aínda así, con eses niveis de luminosidade nocturna, víanse as estrelas. Por exemplo, non sei se se ve moi ben, que teño un punteiro que non estou moi segura de que funcione, igual o nivel de ambiente que hai non se ve, pero aquí hai unha constelación. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, sabedes cual é? O carro da Osa Maior, isto visto dende Vigo. De acordo? O sea, que dende Vigo poden ser as estrelas. De feito, cando eu era adolescente, nos anos 80, eu salía pola noite pola zona de Balaídos, que era onde vivía con a minha familia, a pelo a aprender as constelacións. Víanse perfectamente as constelacións. Si isto é porque teño un ordenador conectado e debe ser que espera, que entra alguna mensaxe ou algo, vou evitar todos. Estamos de acordo? Pois esta é a situación que temos. Podemos nos preguntar tamén en que termos está Vigo comparativamente ao resto do contexto mundial, ao resto de países e do mundo, en termos de contaminación luminosa. Bueno, pues así é Australia, veis o contorno de Australia, de algunas cidades pola costa lumeadas, o resto deben ter uns ceos impresionantes. Isto é Estados Unidos, en contraposición, ¿sí? Isto é África Central aínda está bastante escura, pero por os bordes non tanto. E isto é Europa. Aquí incluso, ¿de acuerdo? La península escandinava, bueno, España, ben. Teño que achegar porque isto teño que decir, si o sei. Este punto gordo de aquí non é Vigo, iso é o Porto. Vigo está un poquinho por detrás e está prácticamente eclipsado o nivel de iluminación que ten Vigo con relación a outras cidades da costa atlántica como o Porto, Lisboa tamén está bastante ben, despois está Madrid, o norte de Italia. Bueno, que vos parecen os Países Baixos, por exemplo, o Gran Bretaña, quero decir, pero as imaxes son bonitas, non nos olvidemos, de acordo? Pero mira de que pasa, o brillo natural do ceo é así, o ceo é así, o ceo real. Esta foto é un fotógrafo Daniel López no Observatorio Roque de los Muchachos en Canarias, e ten un permiso para usala. Claro que
con unha cámara con unha exposición suficiente saen moitas das estrelas das que nós podemos captar con nosos ollos. Pero é que vivimos nunha galaxia, a Vía Láctea, que ten 100.000 millóns de estrelas, entón, estrelas hai. E a noite natural, insisto, é así. E se nos fixamos, hai estrelas azules, hai estrelas vermellas, hai estrelas laranxa, hai estrelas de todas as cores, en función da temperatura e o estado evolutivo que teñan esas estrelas. Tamén son bonitas, diría eu. Sí? Dependendo do día, do mes, podemos ter contaminación natural por luar, dependendo da fase da lúa. Isto tamén é unha contaminación luminosa, pero é natural. Ou dependendo da latitude na que vivamos, máis preto dos polos, norte e o sur, podemos ter auroras polares. Tamén unha forma de contaminación luminosa natural. Ou podemos ver o mar de Ardora, tamén unha forma de contaminación luminosa natural. Pero en maneira alguna, a noite é así. Isto non é unha noite natural. De acordo? Bueno, por que temos luz e escuridade día e noite? Isto sabemos. Traémoslo posto da escola, non? Sabemos que hai día e noite pola rotación da Terra sobre o seu eixo cada 24 horas. Unha parte da Terra que o Sol está na Terra, que agora está iluminada polo Sol, 12 horas despois está de noite. E por que hai un nivel de luz diario ou de escuridade nocturna variable ao longo do ano pola traslación da Terra en 365 días, a variación estacional e pola variación, pola traslación da Terra alrededor do Sol. E estos ciclos de iluminación natural, astronómica, día, noite, día, noite, día, noite, veñen sendo así, basicamente, sin ninguna variación, dende que formouse o sistema solar hai aproximadamente 4.500 millóns de anos. E as especies e todo o que existimos na Terra evolucionamos en base a eses ciclos, estamos adaptados e os nosos, o que chamamos os biorritmos, están adaptados a eses ciclos de iluminación, foron evolucionando cos ciclos de iluminación astronómica, salvo por millóns e millóns de anos, salvo que nos últimos 150 anos a especie humana, de modo propio, leva alterando drásticamente os niveles de iluminación, convertindo a noite prácticamente en día en algúns sitios da Terra, como acabamos de ver, e pola súa conta risco, de maneira que, en algúns casos, casi xa non se distingue o que é día do que é noite. E esta alteración dos ciclos naturais de iluminación a fai a especie humana unilateralmente. En moitos casos penso que sendo consciente das consecuencias que ten para a nosa saúde, algunhas xa mencionamos, pero tamén podríamos preguntarnos se isto que estamos facendo é, aparte de ser convinte ou inconvinte, se é ético, se é xusto para o resto de especies. Estaría mal reflexionar sobre iso. Bueno, o que expliquei antes das variacións. Antes pusemos imaxes por partes e esta sería unha, como vemos antes, ¿no? Pero unha imaxe global de iluminación nocturna por satélite do planeta, como se estirásemos así Terra. Bueno, vemos que hai zonas moi escuras e hai outras totalmente iluminadas. En Galicia ainda nos quedan algunhas zonas bastante escuras. Quen teña aldea, pois poderá saber de que estamos falando cando miramos o ceo nocturno, o ceo oscuro, o ceo con estrelas. Pero, en promedio, entre o 60% e o 80% da poboación mundial, que son moitos millóns de persoas, non viven baixo ceos contaminados lumínicamente en maior ou menor medida e non coñecen a Vía Láctea. Hai generacións enteiras que xa non saben o que a Vía Láctea, a puxen antes na imaxe del Roque de los Muchachos, ¿no? E como sigamos así, pues nunca verán. Esta, o sea, en particular en Estados Unidos, en algunas zonas de Europa, o 80% da poboación, no, esto non fumou, non toquei nada, nunca viron a Vía Láctea. No ordenador sí, no ordenador temos fotos preciosas, pero en vivo, tirarse unha noite na herba e mirar a Vía Láctea, isto, pues está, para algúns xeracións está perdido. E isto é o que queremos facer co planeta, realmente o que queremos transmitir e deixar a
as xeracións futuras, quero decir, temos un montón de problemas coa contaminación do aire, da terra, da polución atmosférica, etc. E agora tamén estamos convertindo o planeta nunha esterqueira luminosa, tamén é eso a idea. Pois eu creo que hai que reflexionar sobre o asunto. Esta parte da diapositiva está en inglés, pero creo que se entende ben, porque o que quere decir é que a light pollution, a contaminación atmosférica, nos afecta a todos e a todo. Afecta a vida salvaxe, afecta a saúde, afecta a enerxía, porque constituye unha parte da iluminación pública, sobre todo, constitúe un enorme despilfarro enerxético, estáse botando luz en todas as direccións que non é útil para que camiñemos con seguridade, por exemplo, e as cuestións de seguridade son moi peliagudas, non é verdade, hai estudos a favor e en contra, pero non está claro que non é verdade que por poñer máis luz de noite nunha determinada zona dunha cidade haxa menos roubos ou menos atracos ou menos violacións, eso non é así. De feito, hai un estudo, porque coñezo uno publicado, de nunha rúa onde baixaron ao nivel de iluminación para aforrar, deixou de haber menos roubos de coches porque se iban a outra que estaba máis iluminada, había máis luz e era máis fácil roubarlos, de acordo? Entón, hai que ter cuidado porque algúns das cosas instálanse como tópicos e a discusión debe ser máis profunda. Se todo se solucionase, todo, con encher a noite de luces a tutiplén, bueno, pois igual había que considerarlo, porque non é o caso, e ata agora parece que vai gañando os perxuicios contra os beneficios en saúde, etc. E hai outra parte que é a heritage e a herdanza cultural. Todas as culturas e civilizacións tiveron unha conexión co ceo. Aí escríbense historias, contanse lendas a través das constelacións, etc. E o ceo é unha fonte de cultura. Isto é así. Entón, as xeracións que están perdendo o contacto con ceo, aparte de perder a posibilidade de facer preguntas sobre o universo, están perdendo a súa herdanza cultural astronómica. Por exemplo, supoñede que de aquí a 15, 20 ou 30 anos, os 60, entre o 60 e o 80% da poboación mundial deixa de ter acceso aos museos. Por internet sabemos que están no Louvre, as pinturas del Prado, a National Gallery, miraron todo moi ben, pero paulatinamente deixamos de ter acceso persoal. Non podemos ir máis en persoa a ver as pinturas. Outro exemplo, imaginade que paulatinamente deixamos de poder acceder ás praias, as preciosas praias que temos polo mundo adiante, a de Rodas, a de Nerva, se empezan a construir uns muros de lixo, pouco a pouco, que unha xeneración acaba mirando a praia así un poquinho por riba, chega outra e as praias non se ven. Sabemos que as praias están aí, sabemos que están aí, pero non temos acceso a elas. Que pasaría? Igual non pasaría nada. Igual a nosa sociedade está evolucionando de maneira que, con mirar as cousas no ordenador, todas, absolutamente todas, chegan. Podría ser. Pero, eu personalmente penso que non temos por qué perder o noso dereito a contemplar a luz das estrelas, da Vía Láctea, etc. Chegados a este punto, por favor, non me creades a mí. Podo estar contando patrañas, ou podo ser unha perroflauta antifarolas. Non é o caso, vos lo garantizo. Os científicos e científicas que nos interesamos por este tema de contaminación luminosa non somos nada disso. De feito, vou facer un inciso. A luz artificial é como un dos grandes e enormes e importantes descubrimentos e chegas da cultura occidental e da sociedade moderna. Se nos tivesen que operar a corazón aberto ás 3 da mañán, queremos que os ciruxáns teñan toda a luz que necesiten e máis para que vexan ben. Entón, a luz artificial é un gran invento. Non se trata de apagar todas as farolas, non é iso. Trátase de utilizar a tecnoloxía e os coñecementos que temos para alumear racionalmente, onde se necesite, coa intensidade que se necesite e como se necesite, sin despilfarrar e, bueno, con sentido común tamén sería interesante facer. Entendedes o que quero decir, non?
En concreto, estes dous libros eu os recomendo ao meu alumnado na universidade, están escritos por como se chama? Sí, está escrito Emilio Sánchez Barceló, que é catedrático de Fisioloxía da Universidade de Cantabria. Son libros de divulgación que calquera pode ler e están moi ben documentados e, se alguén ten moi ganas, pois que se os lea e a ver se estou dicindo mentiras ou se xente que realmente é máis especialista que a min neste tema pode corroborar con publicacións e con feitos todos estes puntos que son todos moi serios. Podedes tamén entrar nas páxinas web da Dark Sky Association e a Asociación de Ceo Escuro de Estados Unidos con a Fundación Starlight ou unha páxina específica que ten a Unión Astronómica Internacional sobre unha comisión de traballo particularmente dedicada á defensa dos ceos escuros e silenciosos, e tamén sabedes que hai 17 Obxectivos de Desenvolvemento Sostible, os famosos ODS. Bueno, pois hai un movimento para que se incluya un 18, outro extra para a protección do ceo escuro e o dereito a ver a luz das estrelas e a Vía Láctea, etc. Porque, polo visto, nos outros 17 non se menciona o ceo para nada, como se non existise, como se toda a nosa vida estivese circunscrita que nada máis a Terra. Non é verdade. Tamén vivimos en contacto necesariamente co que pasa no ceo. Tamén podedes entrar na Rede Española de Estudios sobre a Contaminación Lumínica. Este é un grupo de traballo no que tamén participo. Aquí hai especialistas de física, astrofísica, biología, medio ambiente, incluso dereito, polas connotacións, como vos decía, en seguridade, etc. que poda ter. E hai moita información, alguna é máis especializada, outra máis divulgativa, o que va salindo nos periódicos vais entendo, etc. Por si queredes botar un vistazo e comprobar as cousas que eu estou dicindo, a eso me refiro. En concreto, por exemplo, esta profesora, María Ángeles Bomatí, me parece que da Universidade de Murcia, pois escribe de cando ven nos periódicos cousas moi sensatas, pero moi sensatas e moi contundentes. Por exemplo, aquí está dicindo, no contexto que estamos, así o desajuste que provoca esta iluminación nocturna está relacionado con unha maior incidencia de problemas de saúde, como el insomnio, la obesidad, problemas cardiovasculares, deterioro cognitivo y algunos tipos de cáncer. No se trata de crear alarma social, pero trátase de informarse bien. Si no sabemos de qué estamos falando, difícilmente podremos contribuir a tomas de decisións importantes para nós individualmente e para toda a sociedade. Porque, como vos digo, os efectos de saúde, aquí só hai uns pouquiños de traballos científicos publicados da incidencia que ten a contaminación luminosa nocturna sobre diferentes cardiopatías e outras enfermedades nos seres humanos, no corpo humano, porque os efectos sobre a fauna en particular son coñecidos hai moitísimos anos, moitos anos. As aves migratorias desorientanse, o caso das tartarugas, non sei se o coñecedes, este é famosísimo. As tartarugas pequeniñas nacen dos ovos na beira-mar, moi preto da orilla, non? Entón, o instinto natural é, cando saen do cascarón, ir correndo hacia o mar, porque o mar, por pouca luz que haxa, pouca, actúa como un espello, onde máis se reflicte e van a sobrevivir no mar. Bueno, nunha praia onde nazcan, e o mar está aquí, e aquí hai unha liña de farolas. A onde van as tartarugas? Para aquí, están morrendo a mansalva as tartarugas. Os polinizadores nocturnos, outro caso. Estamos preocupados polo caso das abellas, que se faltan as abellas, se nos morren as abellas, se nos comen as abellas, que problema poda eso crear na agricultura mundial, un problemón. Alguén parouse a pensar nos polinizadores nocturnos, a famosa mariposa de noite, viven 3 días. Si gastan os 3 días dando voltas alrededor dunha farola, nin se reproducen, nin comen, nin engordan, nin crían, nin nada. E, desde logo, non polinizan. Non van ás flores que teñen de ir de noite a polinizar. E iso ten enormes consecuencias. E me parece que vamos polo 70% de polinizadores nocturnos, especies perdidas. O sea, que, digamos, realmente hai moitos problemas asociados, non? Insisto, de que se trata? De quitar todas as farolas? No, hai que ser realistas. ¿Sí? Necesitamos a luz. Pero trátase
de alumear ben, onde se necesite e como se necesite. Eu non son, porque para todo isto que estou contando, hai unhas bases biolóxicas moi contundentes de por que actuando luz dunha maneira ou de outra de día e de noite ten efectos, bueno, importantes en estas enfermedades que poden potencialmente derivar. Como digo, non son bióloga ni médica, pero facendo moi resumidos sería o seguinte. Como se entera o noso corpo que é día ou que é noite? Pois a través do nervio óptico. Hai unha glándula no cerebro, preto do hipotálamo, que é o que chamamos o reloxo biolóxico central. Temos nós e teñen todas as especies. Entón, cando sai o sol, faise de día, entra a luz, vai a esta glándula e esta glándula comunica ao resto de órganos do corpo que é día e que teñen que cumplir as funcións de día. Dille o corazón, o sistema linfático, o sistema digestivo, con que ritmo, presión cardíaca, temperatura teñen que actuar. E isto faise, hai quen é o correo, quen informa dende esta glándula aos diferentes órganos periféricos, as hormonas, unas hormonas especiales que son o cortisol e a serotonina. En canto ponse o sol, deixa de haber luz, entonces, a través do nervio óptico, detecta, informamos a glándula que xa non hai luz e ten que mandar información ao resto do corpo de que se comporte como ten que comportarse pola noite, descansar, non ter tanta actividade, etc. ¿Sí? E isto como se fai? Con outra hormona que chamase melatonina. A melatonina escoitaredes moito porque anuncia moito pola tele. Compra usted gominolas, cómese toda a que quiera. Pues me parece, sin ser médica, que eso non se debe facer, porque é unha neurohormona que pode ter interferencia con outras. E porque, digamos, ten moitas implicacións, quero dicir, é un potente anticancerígeno natural, isto está estudiado, pero me supoño que tomada en demasiada cantidade ou de unha maneira inadecuada pode ter os seus problemas tamén, de acordo? Cada órgano, o fígado, por exemplo, ten o seu propio reloxo biolóxico. Temos un reloxo central e reloxos periféricos. Si están todos conectados, si van todos en hora, de día todos fan o que teñen que facer de día e de noite fan todo o que teñen que facer de noite, pois está o corpo en armonía. Si empezamos a meter luces de noite que lle dá ordes aos nosos órganos periféricos de que fagan funcións de día durante a noite, se produce unha cronodisrupción, que é a que potencialmente, sendo acumulativa, pode dar lugar a todas estas enfermedades. Isto, por contalo moi rápido, moi rápido. E así é como van as curvas de cortisol e de melatonina. Cando sube unha, baixa outra, e non é convinte que se corte ninguna delas, pero en particular a da melatonina. Se se corta o ciclo de melatonina pola noite porque dormimos cun pilotiño azul, porque encendemos, nos desvelamos e encendemos e miramos o móvil un rato para ver os WhatsApps, pequenas cantidades de luz branca ou azul pola noite poden romper o ciclo de melatonina e o menor dos nosos problemas é que collamos insomnio. Podemos, como é acumulativo o proceso, podemos ter outros problemas peores. Dende os tempos de Hipócrates, que a mí me conste, sábese que as funcións de día e de noite son claramente distintas. Os médicos din que certas medicinas hai nas que administrar de día, outras de noite, outras a temperatura, a fiebre va distinta de día e de noite. O sea, non estou dicindo nada que non saibamos, pero poñendo en contexto, a situación é esta, que realmente hai suficiente número de evidencias polo cual moitas das enfermedades modernas e moi extendidas poidan estar, algunhas moi graves, poidan estar realmente relacionadas con os niveis tan altos de iluminación con todo. Hai algo que poidamos facer? Porque igual non podemos facer nada. Todas as civilizacións acabaron extinguíndose, igual a nosa tamén é algo que ten que desaparecer. Un meteorito que nos caiga, nos extinga ou algo como isto. Non, pero sí algo que podamos facer. O primeiro que podemos facer é tomar consciencia. Ter claro como son as cores de día e de noite. As luces laranxa de noite, laranxa e vermella, non son dañinas para a nosa saúde, por eso, ata agora, todas as farolas de sodio eran sempre ámbar, se vos fixastes, non? Podemos tamén, tanto dentro como fora da nosa casa, pero en particular coa iluminación pública,
preocuparnos, solicitar información, exixir, pedir que se alumee ben, botar luz para todas partes, como digo, non só non ilumina ben por onde temos que andar, sino que despilfarra muitísima luz para arriba. Y realmente con estas formas de iluminación, que son as que necesitamos, hai que alumear por onde vayamos a andar camiñando, etc., aforrase moita enerxía, cuidamos a saúde e veremos as estrelas tamén, todo no paquete, de acordo? E despois, dentro da nosa casa, pois tamén, hoxe en día hai LEDs intelixentes e realmente bastante económicos, polos cuales durante o día necesitamos luz branca e azul, o máis parecido á luz do día, porque tamén sería malo para a saúde se sistemáticamente todas as mañás, especialmente en inverno, salimos de noite, entramos a traballar nun sitio que non hai luz, cando salimos hai casi de noite, durante o día non tivemos luz de sol, iso tamén altera os ciclos, e cando chegamos de noite, encendemos todas as luces. Entón, podemos poñer luces que señan máis blancas e azuis durante o día, que se vayan poñendo máis amarelas a hora de irnos para dormir, e warm white significa luces cálidas a hora de cenar e a hora de dormir, podemos poñelas máis laranxas. Isto podese facer porque só hai que, por si non o sabíamos, só hai que saber como escoller esta iluminación. Hoxe en día hai os LEDs intelixentes que con un mando nos permiten facer todas estas transiciones, tanto en intensidade como en cor. Pero se non, se vamos bombilla por bombilla, isto que ponen, cando decidimos marcar as bombillas, 2700K, 3000K, 6000K, canto máis alta K, máis azul. O sea, máis para poñar de día polas mañanas. E cuanto máis baixo, ou este número, máis para pola noite. De feito, nin as farolas de noite, nin as luces nocturnas da nosa casa deberían superar en ningún caso os 2700 graus Kelvin. A cor da temperatura destas luces e destas farolas. De acordo? Entón, como digo, podemos... Bueno, isto está en inglés, pero pone morning, mañana, pola tarde, pola noitiña e a hora de irnos a dormir. E isto podes facer con transicións de LEDs tanto para dentro como para fora de casa, e é o que se debe tender e espero que será o que se faga. Por exemplo, esta foto está tomada por onde eu vivo, vexe claramente a diferencia de cor, non? Esta é unha farola antigua de sodio e esta é un LED moderno. Hoxe en día non hai nin un motivo, ni uno, que justifique poñer na rúa farolas de máis de 2700 Kelvin. Esta polo menos é de 3500. Isto é luz de día. Ni un punto de luz pola noite. A ver, un sitio moi específico, non sei, vai haber regulación, hai regulación para iso, pero en xeral non hai ningún motivo válido polo cual se deban poñer estas luces blancas máis, en ninguna parte. E despois outra pregunta que nos poderíamos facer. Unha cousa é a luminaria, que alumea, e outro é o brazo, a farola, non? De verdade hai que cambiar absolutamente todas as farolas? Todas? Porque son un dineral. Non chega con cambiar as luminarias? Mirade, hai unhas lámpadas que chamanse de Mazaroca, que son LEDs, non o parecen, pero son LEDs, e máis sostible e máis barato que chegar a farola clásica, desenroscar a antigua e meter a nova, me parece que non hai. E iso é relativamente económico. Por que non se está facendo eso? É unha pregunta que eu polo menos fago. Porque, si, como consumen menos os LEDs, se en un sitio con poñer unha farola cada 50 metros nos permiten poñer unha cada 25 e además, cuanto máis blanca e máis potente mellor, pois, quen está tomando esas decisiones con eses criterios? Porque uno non estaría de acordo con que eso se deba facer así. Sí? Bueno, estamos acabando xa, porque además nos estamos asando de cara aquí dentro. E outra cousa moi importante, se non o facedes, ou se non o sabíades, antes dixen que pequenas cantidades de luz branca e azul pola noite son nefastas porque poden cortar radicalmente o ciclo de melatonina esa noite e como mínimo nos producen mal dormir, insomnio, pero se son acumulativos, facemos unha noite e outra noite e outra noite e outra noite, eso pode acabar en cronodisrupciones circadianas, pode acabar provocando unha diabetes, non sei, decir algo. Entón, como ben sabemos, antes de ir a dormir non deberíamos mirar pantallas 2 horas antes, non? Ni tabletas, ni... Pero como si o imos facer, pues polo menos protexernos. Eso non se debe facer máis.
Se estamos de noite, xa se puso o sol e queremos mirar a tableta antes de ir a dormir, temos que poñer un filtro de luz azul. A maioría de teléfonos modernos, tabletas e ordenadores xa o traen de serie, chamase modo de luz nocturna, descanso nocturno, teñen varios nomes, buscades, pero se non, poñedes vos a man. E se non, hai esta app, que me parece sigue sendo gratuita, que chamase Twilight, non la baixamos, a instalamos e a programamos. Por exemplo, entre as 10 da noite e as 7 da mañá, non é baixar o brillo a man, baixa o brillo e pon a luz un pouquiño laranxa, casi a veces imperceptible, pero quita toda a parte azul da luz, esa que non nos convén ter cando a miramos de noite, ¿sí? Entón, polo menos asegurarnos de que se ides utilizar dispositivos despois que se puso o sol, que teñades un filtro de luz azul posto, de acordo? E outra esperanza, para que isto vaya na senda de arranxarse, é ben da man da Europa, da legislación europea. De tanto comité, de tanto traballo, de tanta xente realmente empurrando, aunque non se coñece moito do que se estaba a facer, conseguiuse, porque se puseron de acordo e votaron así, que saíse adiante o ano pasado esta lei europea, que é a lei é unha regulación que é de obrigado cumprimento para todos os estados. Non é que o fagan se queren. Hai 2 anos para que os estados digan como pensan implementar esta lei de obrigado cumprimento en Europa, que é o regulamento de restauración da natureza. Isto fala da restauración dos niveis que tiñan todos os ecosistemas máis ou menos nos anos 80. Non é só para a contaminación luminosa, é tamén para todas as formas de contaminación. Hai que restaurar o que levamos, francamente, destrozando moitos anos. Esta diapositiva e as 3 seguintes nas deixou o meu colega Salvador Marán, que é físico, agora está xubilado pola Universidade de Santiago de Compostela, e é dos científicos no mundo que eu coñezo que saben máis de contaminación luminosa e que participa en todos estes comités, está moi informado. Que di a lei esta europea exactamente? Pone explícitamente, isto é texto do seu articulado, que las pruebas científicas sugieren que la luz artificial perjudica la biodiversidad y también puede afectar a la salud humana. Al elaborar sus planes nacionales de restauración en virtud del presente reglamento, los Estados miembros deben poder considerar la posibilidad de detener, reducir o corregir la contaminación lumínica en todos los ecosistemas. Y más o menos lo mismo, tratan al mismo nivel que a contaminación por productos químicos, por plásticos, etc. O sea que esto, digamos que casi por primeira vez, recoñece a contaminación luminosa no mismo plano de igualdade que todas as restantes formas de contaminación. Isto é moi importante, que en un documento deste estilo se nomee explícitamente a contaminación luminosa. Entón, non se trata de volver a isto, insisto, non se trata de volver a isto, pero que saibades, como nota curiosa, e que non está de máis recordar, que a principios do século XX, en 1919, isto eran os regulamentos de Lisboa, Se prendían por las luces del día. Sí. E que ademais o saudable, o bo para todos os aspectos, é de día expoñernos tanto máis mellor a luz do día. Vale que se o día está gris, se está gris e está oscuro, necesitamos un complemento, necesitamos luces, pero hai que facerlo todo con racionalidade e con información. Eu creo que unha parte do problema é a falta de información. Eu non creo que todos os concellos ou que todos os edificios públicos ou que todas as administracións e entidades boten luces e luces así, porque nos dá a gana, vamos a facer eso porque é mellor. Eu creo que en algunos casos realmente é por falta de coñecemento. E en algúns hospitais que a mí me conste se está amoldando, polas noites sobre todo, a iluminación, porque os propios traballadores de noite nos hospitais saben que poden sufrir, isto está detectado, os efectos non só de ter que traballar a turnos, estar desperto de noite per se xa é antinatural, sino se nos sometemos ás luces brancas de noite é un extra de risco para a saúde. Entón, o descanso e as luces cálidas de noite en toda a medida posible se deben promover. Que podemos facer nós? Pois podemos
cando temos un caso moi flagrante, nos champan unha farola que nos entra ata o dormitorio e empezan a nos ater dores de cabeza, nos pasan, eu que sei, bueno, primeiro entrar que nos quiten polas boas, pero se non temos que saber que temos dereito. Temos dereito porque iso é unha intrusión na nosa casa e se pode solicitar incluso por a vía judicial, polo menos un caso en España, de unha veciña que gañou porque na porta do balcón da súa casa lle puxeron unha farola que lle entraba a luz e baixando todas as persianas podía dormir, dentro polas boas, o alcalde non quiso, acabaron nos tribunais e gañou ela porque se asesorou con unha enxeñeira de iluminación que pode facer peritaxe con todos os informes médicos e tal e cual. A ver, o desexable é non ter que chegar a esas situacións. Pero, se realmente creemos, a ver, este edificio está toda a noite, de arriba para baixo, de baixo para arriba, suele ser o peor, alumeado, despilfarrando. Temos a valentía de poñer unha denuncia por eso, porque igual nos povos pequenos non é tan fácil ou por outros motivos non nos convén dar o noso nome e apelidos para sinalar que isto está mal feito. Quero dicir, é un problema complexo, con moitos ángulos e con moitos factores. Hai que entender un pouco a todas as partes. Quero dicir, insisto, non é sacar todas as farolas, non se trata de eso. Se trata de ir converxendo a unha iluminación racional que aforre e saudable. Pero isto evolucionou tan rápido a tecnoloxía, temos nas mans a tecnoloxía para resolver o problema, esa parte boa. Pero normalmente as inercias de regulamento, as inercias de toma de decisións, as inercias políticas van moito máis lentas do que pasa na sociedade. Entón, non é fácil, non é doado, pero que se pode facer, sí. Cando hagas outra exposición nestas, invitas a ver Caballero. A ver, está todo o mundo... Cada vez que los 3 meses que nos meten Vigo... Hay gente fuera que dice, Caballero no sabe que existe la contaminación lumínica. A ver, eu invito a todo o mundo... As miñas charlas son sempre públicas, que me conste está todo o mundo invitado, que quera vir, non hai ningún problema, pero... Cuando decía que hai que entender a todas partes, o digo totalmente en serio, porque os indicadores económicos, isto é delicado de tocar, pero está aí. Porque dixen tantas veces ao principio que as luces son bonitas, a moitísima xente non lles parece nada relevante todo isto que eu estou contando. Poderíamos tildalo de negacionismo luminoso. Porque la contaminación luminosa, que hombre, que a mí me gustan las luces por la noche, ya está, así. Entón, e despois, para os negocios, os restaurantes, para activar o consumo, así, si está máis iluminada unha tienda que menos, pues seguramente lleva de outra maneira. Entón, hai moitos factores e son delicados, pero que hai que telos todos en conta. Eu diría, se me preguntan a mí, que o factor saúde é o que hai que poñer por riba. Para mí é un problema de saúde pública. Mira que eu son astrónoma e me deberían importar máis as estrelas. Non, o que máis me importa é a saúde pública. Penso que se arranxamos eso, todo o demais iría arranxado. Pero claro, hai no que conseguir. Había unha palabra aquí, sí. Sí, las cosas. Primero, a vía administrativa sempre o último. Pensei que antes de chegar a eso sempre hai que... Sí, claro que sí. Sempre. A pregunta que se quería facer, comentaste ao principio que a contaminación electromagnética é acumulable. Perdona, non te entendí. Que a contaminación electromagnética se acumula no corpo, non? A ver, non é a contaminación electromagnética, é a radiación. A luz, o que chamamos luz, é unha parte da radiación electromagnética. Entonces, os rayos X son radiación electromagnética, os rayos gamma son radiación electromagnética, o infrarrojo é radiación electromagnética e a luz visible é radiación, todos son radiación electromagnética, o sea, en rigor todos son luz. E é toda acumulable, esa radiación calquera,
é acumulativa. Se a ti te fan unha gammagrafía ósea por día, me parece que a túa vida vai ser moi corta, porque é acumulativa. Es como la del sol también. É como a do sol, por que nos poñemos factor 50? Para proteger a pel dos melanomas. Porque, isto chodín calquera dermatólogo ou dermatóloga, a pel ten como un capital de radiación. Cuando o superamos, peta, en cierto modo, e aumentan nos que vayamos automáticamente a ter un cancro. Pero aumentan moito as nosas posibilidades de cancro de piel. E é porque a radiación ultravioleta, que é a que nos pon morenos, é acumulativa. Son todas acumulativas. O que pasa que a do luz do día nos parece que, bueno, que esa nos acumula ou que esa non é importante. O seu nivel enerxético, evidentemente, é moito menor que a radiación ultravioleta ou que a radiación por rayos X, sí? Pero é acumulativa, son todas acumulativas. Non sei se te contesto a pregunta. É que existen outros emisores tamén de contaminación electromagnética, entón, o que te quería preguntar é... As antenas e eso. Bueno, isto vai por outro carreiro, pero a emisión de radiación, pues, é de frecuencias moi baixas, en xeral as comunicacións que a mí me conste son de radio máis alá. Agora mesmo hai emisión 5G, 6G, No, pero 5G e 6G se están na banda dos hercios, megahercios, gigahercios, eso está no outro extremo dos rayos gamma. Esas son as ondas longas, A ver, toda é acumulativa, pero, como dixen, as ondas longas, o sea, alguén tuvo cancro de algo por escutar a radio? No. As radios son ondas electromagnéticas de onda moi longa e as de telefonía que me conste son igual de longas ou máis. Entón, enerxéticamente, o nivel de enerxía que transportan, cando chocan con nós, digamos, é baixo. Se estás pegadiño a unha antena todo o día, pois igual, non sei, habría que estudiarlo. Pero que eu non son especialista nese tema, pero que me conste, non hai publicacións científicas fehacientes de que a acción das antenas teña unha incidencia maior do normal ou significativa no desenvolvemento deste tipo de enfermedades, diabetes, cardiopatía, ictus, etc. En cambio, coa luz branca de noite, hai estudios con unos indicios en algúns casos moi preocupantes. A eso me refiro, esa é a diferencia. En cambio, la gente se centra mucho en las antenas. Bueno, pues porque son como máis presentes. Parece que por ter unha antena aí é máis contundente a súa radiación. E o que hai é de coñecer as propiedades físicas da radiación. A radiación que emiten, si é de longitude de onda moi curta, como ultravioleta, rayos X, rayos gamma, é potencialmente moi penetrante, pode romper os texidos, non? Pero a de onda longa, radio, microondas e máis para lá, por algunas comunicacións van en microondas tamén, non ten esa capacidade enerxética, digamos, de traspasarnos, por decirlo de alguma maneira. Non sei se me expliquei, se me entendiches. Moi bien, está moi bien explicado. A ver, está ben que nos preocupemos por todo, porque en todos estes millóns de anos de historia e de evolución, tamén é verdade que todas estas cosas son moi modernas, moi recientes. Hai 200 anos non había telefonía móvil, non había nada de todas esas antenas, non estábamos sometidos a esa radiación tampouco. Igual algún día aparece un estudio que diga realmente a acumulación de os diferentes tipos de radiación ten unha incidencia, ten unha interrelación. Hai que estudiar. Hoxe por hoxe eu conto o que sei e ata onde sei. E así como que nos sometan a rayos gamma moitos é perigoso, incluso a radiación ultravioleta. Torrarnos aí sin protección na praia, eso é nefasto. As radiacións de radio, de microondas e ondas máis para lá, esa non parece que teña unha incidencia demostrar en problemas de saúde, moito menos problemas de saúde generalizados. Pero bueno, habería, o sea, non está mal que se estudie, ao contrario, eu creo que se debe estudiar todas as posibilidades e estar ben informados sempre. Pero non nos podemos creer todo o que saia por internet, porque por internet hai moitas cousas que realmente van, a veces, parece con toda a intención, a confundir e a meter medo na poboación, e non é eso o que hai que facer.
Eu creo, o sea, eu falo desde o punto de vista científico. O que non sabemos, non sabemos. E o que sabemos o contamos tal cual. E o que se está intentando facer, o que se pode intentar facer para mitigar, neste caso, este problema. Porque é un problema. A contaminación luminosa é un problema, como a polución do aire, como a contaminación das augas, son un problema de contaminación. Punto. Y Bueno, yo, volviendo otra vez al tema de la lumínica por la noche, no sé lo que representaría sobre el costo de toda una farola ponerle una célula fotoeléctrica para que sea activada solamente cuando se pasa. Muy poco realmente. Deseñar un sistema de iluminación para toda unha cidade ben feito, non? Apantalladas, que non boten luz para arriba, cos ángulos correctos, en número suficiente, o sea, se calcula